El secretario general de Relaciones Exteriores, Julio Fernández Mato, comenzó en Ourense una ronda de contactos para integrar a los principales concellos gallegos en el patronato de la Fundación Galicia Europa, con presencia en Bruselas y con un centro de negocios operando para facilitar la internacionalización de las empresas gallegas. Creo que va a ser interesante el camino que ahora vamos a comenzar, pensando en un momento delicado, un momento difícil, como que estamos a vivir, que haya esa mayor internacionalización de nuestras empresas con o exterior, sobre todo con Europa. Esta participación máis activa pues, suporá pues, ter máis en conta, ter, por unha parte, os sectores que máis interesados nesta internacionalización da empresa Ourensán, e, por outra parte, que os servicios do Concello teñen unha liña directa con todas as novedades que nos temos desde Bruselas, desde a nova configuración dos fondos regionais, os proxectos europeos que sexan necesarios e tamén todas as variacións da normativa europea, unha normativa que a cidadán medio, aos cidadáns galegos, pues, les influe, cuando menos podemos considerar, na metade das disposicións do ordenamento xurídico que provén precisamente da Unión Europea.